Praia de Coruxo. Na area para min, alguén cravou o parasol e a súa sombra puso a hamaca para min. O mundo Exipto. Flabelo e trono, eu faraón. No meu reino da ausencia, ausente impero. Esquecido de min é o mundo. Ambos somos un, como corpo e a alma. Todo non cobizado é fácil para min. Secretos pensamentos me rodean como escravas de espidras, que non ousan un tilintar das xorcas e se espuman virses ideas no meu puro harén. Sobre ninguén impero e reino en todo. É o mundo e a cuala e eu aquel. E somos el, ela e eu os únicos. E os tres un. É a unidade. É un intre. Tres. Da miña orquestra real azuis doncelas, esparexendo as súas testas brancas, tansen os cons a rola do meu sono, e os seus cabelos entran aos meus pés. O sol, óllame, o sol paterno, voo de auro falcón inmóvel sobre a vida. O seu ouro é o meu sangue, e lento flui no meu corpo solar. Teito azul, chan en sebre, alta pirámide, faixa, adobiado estou, pechade a porta, poñede o selo. El, ela e eu sou